Sinceramente, viña aí no coche, sempre ves metidos nos papeles, levantei así algo a vista e vin este grupo de xente a esta hora da mañán, e cando me dei conta cal era o motivo, pois a verdade é que é moi digno de agradecer. Querida amiga, alcaldesa Lidia, conselleira Martínez, que a nivel de provincia temos que estar moi agradecida, María, así que aquí públicamente cos veciños de Mos como excepcionais testemunhas de todo o que estás a realizar por as infraestructuras, por a vivenda, todo o que é materia da túa competencia. Os membros da corporación aquí presentes, efectivamente, onde estábamos facendo un balance dos 2 anos na fronte da Diputación, desde o 6 de xullo que tomamos posesión, e falábamos de que fomos quenes de impulsar máis de 1000 obras no conxunto da provincia, mobilizar 235 millóns de euros. E claro, con esas cifras nos podíamos quedar nun posicionamento de brazos cruzados, conformarnos, pero non, nos non nos conformamos. E por eso estamos hoxe aquí, nesta acto simbólico da colocación da primeira pedra que vai a supoñer unha transformación de toda esta contorna a unha velocidade, Mariluz, que eu non te coñezo, non sei onde estás. Mariluz, que te saludei antes, perdón. A velocidade da que falaba a alcaldesa é a que fai e consigue ela todo. Os prazos nos que aquí, desde o momento en que se plantexa a idea xa, non só o proxecto, que tamén ten os seus tempos, ata que logo se inician, son endexables. E se hai algo que ao mellor a alcaldesa pode anunciar e logo non chegar nos prazos nos que se propón, non é culpa dela. E aquí xa falo tamén como administración que somos a Diputación, porque se entre mans temos moitos proxectos da Diputación, eu non me quero imaginar o cargado de papéis que veu a carpeta da diputada Belén para despachar ao mellor con Camilo que teñen que ver ca Diputación. Son moitísimos, pero se non salen adiante, non poñades o foco na alcaldesa, poñedo o foco, neste caso, pois na Diputación. E é un proxecto que cun financiamento importante, casi 1.300.000 euros, do cal a Diputación vai a chegar 660.000, en torno ao 51%. Pero aquí hai algo importante, que é a colaboración. Ese colaboración Xunta, Diputación, Concello. Isto fai 2 anos non era posible. Non era posible que a Diputación de Pontevedra estivera participando dun proxecto xunto coa Xunta e o Concello. O Concello podía chegar a ser, pero que a Xunta nunca. Nós, unha das primeiras cousas que fixemos cando chegamos ao goberno da Diputación, no primeiro pleno que tivemos, foi modificar, botar abaixo unha cláusula que impedía ou provocaba que os concellos non puderan acudir a convenios entre Xunta e Diputación. A Diputación non quería saber nada de convenios ca Xunta, teóricamente porque non querían facer fotos xuntos. E iso acabouse. Como o facían? Pois se un concello como o de Mos, que Nidia consigue fondos habidos e por haber, aí temos, cando nunha obra deste calado de máis de 1.200.000, o Concello xa só ten que poñer 21.000 euros por di moito, porque estos son fondos que van quedar para que o Concello de Mois, o de Mos, pois poida facer outras cousas tamén que melloran a calidad da vida das persoas. Pois, o que pasaba antes era que si tiñamos unha obra de 1.300.000, a Diputación na parte do convenio con 430.000 euros. Se o Concello de Mos conseguía os 600.000 euros da Xunta, automáticamente a Diputación quitaba esos 430.000 euros ao Concello. E a aportación que tiña que facer o Concello, en vez de ser 20.000, pois serían 447.000 euros. E iso acabamos con ele. E danos igual que sexa o Concello que sexa, voten quen voten, gobernen quen gobernen, pero non podemos nunha situación onde ademais o financiamento nos concellos pois é unha dos grandes problemas que teñen facer eso. Así que
Eu o que quero aquí é resaltar esa colaboración, darlle os parabéns aos veciños porque vadervos a beneficiar dunha obra moi importante e moi necesaria. Entendede e tede comprensión, as obras son como as dunha casa, provocan algunha molestia, pero tede algo de paciencia. E dito non das molestias, tamén tedes unha grandísima sorte. A grandísima sorte é a empresa adxudicataria desta obra, COPSA. Non vades a ter problema ningún, porque isto hai unha trayectoria dunha empresa que leva traballando por a provincia, por todo Galicia, e é unha empresa exemplo para executar os traballos, pero tamén a resolver os problemas que se cuestionan. Así que, xa digo, quero rematar poñendo en valor ese traballo que fai a alcaldesa, que de proxectos complexos como este, pois é moi doado facelos, eso é porque ao outro lado da mesa está Nidia, e nos reiterar o compromiso para o Concello de Mos, que aquí estamos falando desta obra, pero no que vai de ano xa comprometimos máis de 2 millóns de euros, 900.000 euros do plan extra para a parte de Pereiras, 170.000 euros para instalacións deportivas, máis de 1 millón de euros do máis provincia. Isto pues, non vai acabar aquí, porque con Nidia é imposible. E non porque pida moito, tamén o fai, sino que pide cousas que non lle podes decir que non. Eso é unha das muitísimas virtudes que ten a alcaldesa de Mos. Así que xa digo, máis nada, moitas grazas, bo día.